día, Pacita. Aquí lle vai o leite por hoxe. Bo día, e os ovos que me pediu para facer a torta. Neste tempo, poñen pouco. Bos día. Puñede logo aí. Mira, pousa aí, Andrea. E ti deixamos ovos con cuidado, non vai a ser que rompan. Eu non sei esta mañá se me chegará o leite porque hai unha recua de xente para almorzar. Pois xa che trouxe máis que de costume, xa viñen apercibida. Hoxe toca che traballar algo máis. E toca a muller, e non hai quen axude, porque claro, a miña mãe xa agora mesmo xa vai cansa, co que leva feito toda a mañá. E as señoras xa as ves de conversa no patín. E o señor amo, conte mi madre, conte do señor O amo. señor amo non sabe máis que levantarse, collela a seaxe, collela a súa escopeta e marchar de caza. Non sabe facer outra cousa. Tal como vos di, tal como vos é. Muller, A mañá cedo, botou o escopetón ao lombo. muller, e logo a señorita non vos manda algo a alguén que vos bota unha man? Ai, a señorita. Señorita veu da Coruña, pero agora é señora. Señora da Casa Grande. Non ten entendemento máis que para mandar e ser obedecida. Ainda bo é que a señora Manuela, a nai, ten algo máis de compaixón. Pois por eso, muller, mandar vir alguén que vos botase unha man. Mira, mandar mandou, pero ainda non chegaron. Pois xa logo é media mañá e co cadáver que preparar. Sí, elas queren ter todo preparado, todo disposto, como cando éramos dúas mulleres para traballar, pero agora eu só non podo. Todos a mesa posta. Así calquera. E logo, conta con moita xente. Eu penso que non lles vai caber a xente na capela. Non é moi grande, pero dá unha idea da xente que teñen. Así é todo, logo a puxo é. E fai 3 días que deu a luz. Está forte e ten saúde. Vela e tes aí arriba, señora da Casa Grande. Para mandar e dispoñer e reñer xa dende o primeiro momento. Foi marchar a parteira e ela empezar a mandonear sen parar nin un minuto. Algo tamén había facer o diño Sanso. O chocolate e os ovos. E a restra de pitas que lle trouxe. Ten pitas, chocolate e viño para meses que non nos dá comido. Agora repartir non reparte ninguna amiga, Logo, veu receosa da Coruña, pero axiña xa fixo. Agora é señora da casa. Ten criatura e ten criada que sirva. Agora xa non marcha. Pacita! Dando a larecta non se traballa e hai moito que facer. Agarda, miña filla, agarda. Tendrá que saudar as veciñas. Saudalas sí, pero entreterse en conversas. Un día como a hoxe non. E con toda a xente que hai na casa. E está chegando a hora do bautizo. Vai vir o crego don Bernardino e a casa manga por ombro. Por certo, Andrea, apañaste las patacas? Non. E cantos carros apañaredes? Pois mentres que non se apañen, non se sabe. Pois, sabedes que tedes que traer a metade do que apañedes. Sei, señorita, sei. Así lle foi toda a vida. Señora Andrea, señora, que eu agora son señora da Casa Grande. Ídenos traendo un quintal ou 2 de patacas de cedo. Non vai a ser que se vos esqueza. Así e todo, non vos vaiades a quedar sin elas, que non sabemos de arranxar. E vos sodes moitos na casa a comer. Parida sí, pero doente tamén. E adoecida. Arredemo pa señora que veu señorita da Coruña. E ti, María, tráenos máis ovos, que as galiñas do pazo non poñen.
Xa lle troixen todos os que tiñamos, que aínda quedamos nós en eles. E tróixenllos, por ser o día que era. Que senón non lle traía ningún. Que as galiñas, neste tempo, poñen pouco ou non poñen nada. Pois, primeiro, é ter contentos os amos. Sí, E se señora, sobra algún para vos, facede con eles o que queirades. Pero primeiro, son os amos. Non fagas caso, María, non fagas caso. Non vos quededes sin ovos, que para traballar hai que comer, María. Sente, miña nai, sente, que dos caseiros xa me encargo. Déixame estar, filla, déixame estar, que ti hoxe estás algo brava. E vos non conoceredes algunha muller que dis a luz fai pouco, ou que dis a luz fai pouco, ou destetas algún pequeno. A ver se nos pode aleitar esta nosa criatura. A ver, que vexan a criatura. Esta nosa Cuidado que non criatura. che caiga, Ai, mamá. Dios mío, non, miña filla, non, que xa te criei así. Está ben robusta, non deixes. E logo, non ten leite. Pois teta ten. Aínda que ben sabido é que as amas poucas veces dan de mamar aos fillos. Pero bueno, se cadra, Elvira do Coxo, que hai pouco que deu a luz. E igual ela pode aleitar aos dous. Dalle recado, María, dalle recado. Dille que veña por aquí. A ver se nos pode aleitar esta criatura. Sí, que veña hoxe xa. E o recado doulle, pero ela non lle caseira nin criada de vostedes. Pero ven a casa grande. E xa me encargarei eu de convencela. Non a ter excusa. E toda esta xente que nos ven a ver non vai a caber na capela, Marta. Pois se non cabe, que recen fora. Hai que darlles un bocado, Marta. Bueno, un bocadiño daremoslle. Pacita, Que? dalles aí un bocado. Vamos. Se me axudades, se me botades unha mau, ainda o agradezo, que eu só... Moi ben, pois axudámosche logo. Mi madre, Dime, filla. vamos lles dar logo un pouco do noso pan e do noso queixo. Pois veña xa. Pacita! Que... Non digas do noso queixo e do noso pan, que teu aquí non é nada. Ben, dona Marta, pero eu sempre fun caseira, eu e meus padres anteriormente, sempre fun caseira e criada nesta casa. Aurelo, pero mañá xa Dios dirá. E recorda que o queixo e o pan que das é dos amos, Pacita. Noso non é nada. A ver, Facita, trai logo que che axudamos, muller, trai logo. Mi madre, onde guardou antes? Mira aí atrás xa, que están aí. A ver que traio logo. A ver, collede aí. E se me botates unha mau, eu vou recollendo as cousas e máis que teño que meter auga tamén. Vale.